que é a crenza de que as bibliotecas perviven e que as bibliotecas están aí, sexan na contorna que sexa, non? Entón, bueno, pois, a partir diso, pois, imos empezar un pouco a traballar sobre isto. Bueno, o primeiro punto sobre que traballamos foi sobre o tema da xestión bibliotecaria. Para nós foi realmente complexo traballar este aspecto porque, como decíamos antes, éramos personas que viñábamos de contornas moi diferentes, de ámbitos moi diferentes e de xeitos de traballar moi diferentes. Entón, habería que un pouco comparar, darlle ese carácter integrador ao feito de xestión. Por suposto, eu, por exemplo, veño do ámbito das bibliotecas universitarias, que, bueno, pois é a biblioteca parte dunha institución bastante complexa, o sea, con unha xerarquía non moi flexible na maioría dos aspectos, pero que está, digamos, ali no medio intentando sacar a cabeza constantemente para traballar dun xeito, pois, digamos, paralelo o conxunto tanto con PDI como co alumnado e mesmo cos propios compañeiros das bibliotecas, non? Entón, para nós, se quixéramos un pouco facer un resumo do que sería o futuro da xestión das bibliotecas ou como deberíamos de prepararnos, imos decir algo que a todos nos sona e que decimos moi a miúdo, non? Porque queda bastante ben, pero que temos que coller, vamos, de un xeito forte, traballar sobre isto, que son, para nós, a transversalidade e a cooperación. E cando falamos de transversalidade, falamos do feito de que, bueno, nos gustábamos, cando traballábamos sobre isto, pensábamos nun usuario, nunha usuaria, que comeza a súa vida como usuario ou usuaria da biblioteca escolar, que ao mesmo tempo sigue na biblioteca pública, ou un pouquiño máis adiante, pero tamén ao mesmo tempo, que despois segue a ser, ou pode ser, un usuario de biblioteca universitaria ou mesmo de biblioteca especializada, dependendo un pouco do que traballe, pero que recoñece a necesidade da documentación, as necesidades informativas, as súas necesidades para formarse dentro da biblioteca como unha institución importante na súa vida, non? Entón, imaginábamos así como unha liña de vida de usuarios e pensábamos por que desde hai tantísimo tempo non establecemos nunca unha liña de cooperación, por exemplo, entre bibliotecas universitarias, bibliotecas escolares, para traballar ese avance, e cando decimos cooperación, quero deixar bien claro que non queremos falar en ningún momento nin de monitorización, nin de tutela, nin de nada polo estilo. Sabemos que son necesidades diferentes, usuarios diferentes, pero traballar unha liña conxunta para nós sería moi interesante. E iso é algo que parece que deixamos sempre un pouco abandoado. Entón, nesa liña, gustaríanos poñer un pouco de manifesto que habería que traballar. A outra parte que queríamos tamén destacar, a outra palabra, era a da cooperación. Cooperación é algo sempre moi fermoso, algo que trae moitos beneficios, algo que nos axuda a todos mesmo a coñecer aspectos que nós non coñecíamos antes, mesmo a posta en común, pero a cooperación é difícil sempre. Hai que poñerse de acordo, hai que consensuar, hai que negociar, non é doado. Eu traballo nun entorno que é basicamente, bueno, como moitos de vos, pero nós que temos, digamos, unha cooperación formal desde hai tempo, como é Revium, a rede de bibliotecas universitarias, e sí, estánse facendo moitos documentos de traballo, temos ese catálogo cooperativo desde hai moitísimo tempo, e son logros importantísimos, evidentemente, pero isto non é unha cousa que xurda, que poda xurdir dun día para outro, é unha cuestión de cultura, de establecer unha cultura cooperativa, e iso realmente costa traballo, porque hai que estimar, desestimar, dalle voltas ás cousas, nunca pechar a porta, estar sempre atento. Por iso a nos tamén interesábanos tanto falar de prospectiva, non falar solamente da bola de cristal. Non temos a piedra filosofal no bolsillo. Encantaríame decir que teño aquí a piedra filosofal no peto e decir hai que facer isto, dar unha serie de receitas. Simplemente podemos falar de tendencias, pero o que temos claro é que esas dúas partes, esa transversalidade e esa cooperación serían importantísimas, non?
Estes cambios específicos que se poden dar na tipoloxía bibliotecaria, non? Partindo desta base da que falaba, de diferencias e radicais de concepto, pero bueno, que poden poñerse en conxunto, e por unha banda, ter en conta que a explosión digital, digamos, aos cambios que trouxo para distintos tipos de bibliotecas. Para nós, poñábamos de manifiesto que no caso das bibliotecas especializadas era moi interesante un perfil que o fixo realmente diferenciador, porque nós o que traballábamos era, bueno, por que a biblioteca sigue sendo necesaria e por que a biblioteca é unha institución diferente e ao mesmo tempo ten que ser central en calquera institución, non? Bueno, pois nas especializadas, por exemplo, vese ben, porque son un pouco as que coordinan, por exemplo, toda a documentación, digamos, imaginemos unha biblioteca dun museo, unha biblioteca de unha fundación cultural, etc., pois poden actuar como repositorio de fotografías, de documentación, etc. Están un pouco no medio, digamos que todos acuden a elas. No caso das universitarias, por que deberíamos de seguir sendo un punto importante, seguir sendo diferentes e ser centrais? Bueno, neste momento hai un momento de cambio do que falaremos un pouquiño máis adiante, que é a valoración do acceso aberto, a valoración que se vai facer por parte tamén, bueno, xa é unha legislación europea, non solamente española, que é a Lei da Ciencia, que falaré un pouquiño máis adiante, moi brevemente, para que todas as publicacións que se fagan con fondos públicos teñan que revertir no público. Falamos de publicacións científicas, non? Entón, todo tería que ser, por exemplo, un preprint, unha publicación previa, unha revista científica, ten que ser recollido nun depositorio sempre que veña financiado por fondos públicos. Bueno, pois aí a biblioteca é unha institución fundamental, a biblioteca universitaria fundamental para asesorar o investigador. Onde podo publicar? Como o fago? Como se xestiona ese repositorio? Que ventaxas, que desventaxas pode ter? Desventaxas ninguna, queremos creer, non? Que ventaxas pode ter? Que medos podo ter, por exemplo, con cuestións como propiedade intelectual, como plagio? Bueno, pois digamos que aí a figura, o perfil do bibliotecario ten que estar tamén encaminado a isto. A cuestión de bibliotecas escolares, como vai a tratar Cristina ao final, vou non obviar, senón deixar que despois fagamos unha cousa máis tal. No caso das bibliotecas universitarias, chamase, por exemplo, unha figura da que estou falando, que se ven chamando un pouco un palabro que é o embedded librarian, o bibliotecario incrustado, non? Bueno, o bibliotecario embebido, lle chaman. A min dame un pouco así de tal falar deste termo porque, bueno, pode dar pé, evidentemente, ao chiste fácil, etc. Pero o que se pon de manifiesto é a necesidade de que un profesional traballe a carón do investigador, a carón do alumno, a carón de todo o mundo. É dicir, que necesidades tedes? Imos recoñecer. Sí, xa sabemos que isto se facía, pero nun contexto moi diferente hai que mudar un pouco de pel, hai que mudar un pouco o aspecto, a maneira que temos de relacionarnos, non? De relacionarnos co PDI no noso caso, ou tal. No caso de escolares ti xa falarás máis polo miúdo, non? Eso, rematábamos este primeiro aspecto cunha afirmación que para nós era moi importante, que ven un pouco a resumir o que estou dicindo, o que decía ao principio de transversalidade e cooperación, que é que a biblioteca ten que integrarse completamente na institución na que está. E cando digo integrarse, ser unha parte crucial. Non pode ser, como sucedeu en tempos, que a biblioteca mesmo, no caso das universitarias, algunhas veces nin recollidas en algúns estatutos, que era algo como totalmente testimonial. Bueno, sí, temos unha biblioteca, temos aí unha cousiña. Non, ten que ser unha parte fundamental. E para eso, o perfil de bibliotecario ten que reforzarse, ten que cambiar. Entón, bueno, pois hai que estar abertos a moitas cousas e ao mesmo tempo a aprender, o que decíamos antes, a traballar en equipo, coordinarnos, aprender os uns dos outros e intentar establecer unha cooperación entre as distintas tipoloxías bibliotecarias. Bueno, no segundo punto do que traballamos, bueno, sabedes que está por aí, saindo aí unha presentación que fixo este compañero que falaba antes, Cristina, que podedes ir vendo que, bueno, que son con unhas imaxes da British Library and Creative Commons que se poden utilizar para presentacións e tal. Entón, o segundo punto era, falaba antes da necesaria cooperación, pero
A biblioteca non ten que conformarse simplemente con ser central dentro dunha institución, ten que intentar ampliarse e sair fora. Entón, aí, os bibliotecarios imos ter que ter un papel, digamos, como de búsqueda de socios, de acordo? Pois mesmo con librerías, mesmo con editoriais. Ás veces, cando estamos, a min pasoume algunha vez estar nunhas xornadas nas que están, supoño que habría alguén por aí, non o sei, pero bueno, cando hai editores ou cando hai bibliotecarios, etc., parece que surde aí como unha especie como de prevención ou algo, porque en canto de vernos como posibles socios ou como posibles aliados, moitas veces nos vemos os uns aos outros casi como enemigos. E claro, isto non é así. A biblioteca está aí porque vai resistir e porque queremos que resista. Entón, ten que ter un papel fundamental na cadea do valor do libro. É dicir, as bibliotecas recomendan. As bibliotecas non solamente mercan, senón que recomendan, clasifican e fan que toda a produción se quede, digamos, que perviva, pero tamén a promocionan. Non solamente fan unha labor de bueno, pois guardamos isto no depósito, non? Esa imaxe un pouco tradicional, que todavía tantos chistes da biblioteca como institución chea de pó, chea de non sei que, a xente calada, tal. Non é solamente iso, estáse facendo moitísimo máis traballo que non solamente é unha custodia. Entón, para iso hai que sair fora, vale? Algo que quizás non quedou ben claro, pero que quero remarcar porque é importante. Penso que cooperar non quere decir diluirse. É dicir, se unha biblioteca escolar coopera cunha biblioteca pública ou cunha biblioteca universitaria nesa liña un pouco imaginaria da que falaba ao principio, dese usuaria hipotética que temos e que vai pasando por distintas bibliotecas ao longo da súa vida, todas van deixar un pozo importante, todas van deixar algo. Tanto os materiais como a creación, como o impulso, como a promoción que fagamos dos nosos servizos son de alianza, pero teñen que ser diferentes. Imos falar un poquinho máis adiante de como vemos isto no contexto digital, pero interesa moito tamén traballar o que é o concepto de marca. Moitos dos que estamos, por exemplo, eu falo de min mesma, non? Eu como usuaria de biblioteca, empecé a ser unha usuaria de biblioteca realmente tardía, fui unha usuaria da biblioteca pública pero bastante tarde e realmente fui máis usuaria de biblioteca universitaria e a partir de ali sí se a ser moito máis usuaria tamén de biblioteca pública ou especializada. Pero o traballo que se fai na biblioteca escolar é tan importante. Eu quedeime realmente emocionada e sorprendida coa presentación, e desme permitir que o comente, das compañeras que estiveron antes aquí presentando, porque, aparte de ser unha absoluta declaración de amor aos usuarios das bibliotecas escolares, é verdadeiramente un exemplo de que se poden facer cousas non solamente con imaginación e con recursos, senón con moi boa vontade de cooperar. Elas traballaron, por exemplo, estaba recordando a segunda presentación, foi un tecido importantísimo, pois tanto de entorno cidadán, de entorno, falaron con empresas para facer o transporte, a min deixoume absolutamente alucinada, de acordo? Outra cousa que quero decir e que parece bastante importante é que cando falamos de traballar con materiais e falamos con traballar con recursos, moitas veces nos tira para atrás, aínda todavía, o uso da tecnoloxía, porque, vamos a ver, sí, sabemos que todos traballamos con un precio, o millor, ou con un PowerPoint, ou mesmo facemos un vídeo, facemos cousas pois moi chulas, moi tal, etc. Pero o importante é que se sean sostibles, é dicir, que nosotros podamos traballar unha sostenibilidade nos produtos que creemos, que os poñamos tamén en valor, podendo intercambialos, ofertándos, e por eso falábamos outra vez da cooperación, de acordo? Hai materiais que poden ser reutilizables, non estou falando moitísimo menos de regalar o voso traballo se non queredes. Quero decir de que hai unha serie de licencias, como son as Creative Commons, que se poñen en aberto as cousas, que eu podo utilizar, que eu podo refacer, que eu podo poñer en valor tanto o meu traballo como o traballo dos compañeiros que estiveron antes facendo un produto novo, non? E seguir un pouco incidindo nesa liña de traballo. Para isto, insisto de novo nesa transversalidade da que falábamos e a min gustaríame citar concretamente dous exemplos, en este caso de bibliotecas especializadas.
Por unha banda, o que se está facendo, por exemplo, con proxectos de memoria histórica, de acordo, por exemplo, de memoria digitais, etcétera, que, bueno, están facendo cousas moi interesantes traballando bibliotecas especializadas xunto con arquivos, xunto con bibliotecas e facendo proxectos novos. E tamén un caso moi particular que é o da Biblioteca do Sistema Público Sanitario de Andalucía, que tamén supo poñer en valor tamén todo o, digamos, o input previo que tiñan de bibliotecas universitarias, de PDI tamén, e poñelo nunha biblioteca especializada para, bueno, pues para que utilicen tanto os doutores como todo o persoal sanitario. Non solamente falamos de colgar publicacións, senón estamos falando tamén de asesoramento, estamos falando de, bueno, como se pode publicar isto, como facemos, onde sería mellor, onde ten maior visibilidade, que recursos temos, coñecemos este novo recurso, podedes probalo, etc. Non? Bueno, isto por aí. Un aspecto que tamén temos que ter en conta, que sería o terceiro, este é o que nos parece que é bastante polémico, é o feito dos recursos. Non? Sabemos todos que o contexto non é o mellor, pero, bueno, nos comentábamos a miúdo, mentre estábamos traballando este informe, que realmente vimos falando de contexto de crisis desde hai moitísimo tempo. A verdade é que agora estamos nun momento especialmente delicado, especialmente complexo. Entón, bueno, pois non se trata de decir alegremente que non pasa nada, que aquí con imaginación todo podémolo suplir, porque non é así. O sea, é dicir, sí, podemos suplir moitísimas cousas, podemos traballar con moitos recursos en aberto, podemos cooperar, podemos seguir esa liña de transversalidade, pero verdadeiramente non hai pasta, o sea, non temos cartos para facer moitas cousas, e iso, por exemplo, vai ser un gran problema, eu penso, nos aspectos formativos dos bibliotecarios. Por iso é tan importante que cooperemos. Moitas veces que fagamos tamén unha aposta por ferramentas de software libre, por ferramentas abertas, para poder intercambiar e poder traballar en conxunto. A xestión ha de ser sostenible, como falábamos antes, pero non restrictiva, de acordo? Unha xestión aberta que permita, ao mellor, entregar unha serie nova de actores. Outro palabra que surdiu bastantes veces e que non nos gusta demasiado, pero que creemos que resume bastante ben o que sería o contexto, era unha frase que saliu varias veces, era que as bibliotecas deberíamos de ser resilientes, pero non resistentes. Isto quedase un pouco tremendo, parece un tuit, así se ha feito de antemán, non? Pero a verdade é que sí, o sea, a capacidade para intentar un pouco navegar ou surfear estas ondas un pouco adversas do contexto económico ha de facerse dun xeito sostible, pero non dun xeito resistente. E cando decimos dun xeito resistente non é que perdamos fortaleza nós, senón que a nosa cabeza ten que abrirse todavía moito máis, porque os recursos son menores, entón teremos que, sí, xa sei, con imaginación non se suple todo, pero con imaginación podemos facer algunhas cousas e, sobre todo, con boa vontade, non? Isto quedase un pouco así, pero que é certo. Entón, claro, xurden unha serie de opcións que imos matizar. Vamos a ver, xurden, falábase moito, por exemplo, do micromecenazgo, do crowdfunding, como procedementos para financiar o mellor proxectos concretos. Bueno, supoño que eu polo menos xa participei en algún destos, aportando o mellor cartos, aportando algunha historia, cando ves que é un proxecto, bueno, que pode sair adiante, entón, bueno, vaise facendo, non? Bueno, é certo que eso está aí, pero o que queremos deixar e subliñar bastante é que a imaginación e o uso de novas fontes alternativas ou de novos medios de financiamento alternativos non suple de ningún modo a responsabilidade que ten a Administración de proporcionar os medios materiais necesarios para poder facer traballo en bibliotecas. É dicir, non se trata única e exclusivamente de decir como non temos pasta, como non temos cartos, pois entón imos a esquecer. Non. Como bibliotecarios hemos de exixir, porque somos parte de institucións que están xestionando e organizando e derivando cartos, establecendo. Entón, nos precisamos. Eu falo un pouco tamén por experiencia propia, polo que vexo no contexto das universitarias, pero vexo tamén como usuaria de biblioteca pública. Cada vez podemos acceder a menos cousas, no caso das universitarias é realmente
dramático o tema dos recortes, por exemplo, en revistas electrónicas, incluso suscripcións a bases de datos e algunhas cousas máis deste tipo. Tamén vemos que en algunhas bibliotecas públicas estáse restringindo bastante o que é as adquisicións, as novidades, etc., que podemos poñer a disposición dos nosos usuarios. Ben, sí, é certo, podemos facer campañas de doazóns, podemos solicitar a colaboración de outros actores, etc. Pero o noso deber e o noso dereito, tamén como cidadáns, é de exixir que a Administración actúe, que non nos abandoen neste aspecto. A min gustaríame tamén destacar moito neste terceiro aspecto algo do que se fala moi tangencialmente cando falamos tanto de futuro como de xestión bibliotecario, de sostenibilidade, etc., que é a responsabilidade social corporativa. As bibliotecas, xa viñemos dicindo, son parte dunha institución, son parte central desa institución. Teñen que ser visibles, os profesionais teñen que ser visibles, pero son institucións responsables e formamos parte de algo. De acordo? Non se trata solamente de darnos a coñecer por medio, que está moi ben, e falaremos un pouquiño diso tamén, por medio das redes sociais, de achegarnos aos nosos usuarios utilizando determinadas linguaxes, de aceptar compromisos, de utilizar programas no propietarios, por exemplo, para facer materiais ou para facer cousas, etc. Non se trata solamente deso, é que nós temos unha responsabilidade moito máis grande dentro da institución, que é que nós somos os garantes, un pouco en certo sentido, de que a memoria desa institución tamén pervive, e que esa memoria vai adiante. E se somos unha parte central, somos moi responsables, non solamente dela, senón do papel que ten na sociedade. E por último, cuarto punto, imos falar un pouco de formación. Antes falaba que gran parte unhas cousas que máis medo nos daba de cara ao futuro era o aspecto formativo dos profesionais de cara, non medo que non saibamos formarnos ni nada disso. Estaba falando de tema de orzamentos e de tema de que teñamos opcións de seguir formándonos, de seguir observando o que sucede por aí adiante, de intercambiar experiencias, etc. Galla que sí, espero que sí. Son unha firme defensora de que eso vai seguir sendo así. Pero tamén é certo que cando eu antes apuntei de xeito así tamén moi tangencial o feito da explosión digital que houve nas bibliotecas, que xa todos estamos familiarizados con moitos medios e con moitas historias, pero o mellor tamén nos estamos deixando un pouco de lado unha formación non tan estrictamente nin bibliotecaria, nin de community manager, que máis ou menos todos imos sabendo xa en que consiste todo isto, imos adoptando algunhas cousas, imos lendo, etc., como tamén algún concepto de marketing, tamén podemos formarnos máis en aspectos, por exemplo, como, se hai unha serie de ferramentas que son de software libre, por que non as utilizamos e así tamén damoslle un pouco de sostenibilidade a todo isto? Que proxección pode ter todos estes materiais? Poderíamos facernos un banco de datos con todos estes materiais que temos, ofertalos, intercambiarlos, poñernos de acordo, etc. Bueno, pois o mellor a formación centrouse durante bastante tempo en aspectos puramente técnicos, que son imprescindibles e necesarios. E sei que falo diante dun público que podedes sorrir ante isto porque evidentemente vos estades infinitamente máis formados que calquera outro bibliotecario en moitos máis aspectos porque facedes de todo, obviamente. Pero quero decir que hai algúns aspectos que quedaron bastante esquecidos e que agora, sobre todo neste contexto no que empezamos a dar a coñecer moitos servicios por medio das redes sociais, en que empezamos a traballar moito máis en común, a ser moito máis visibles, e as outras bibliotecas tamén o empezan a ser, temos que aprender a promocionar máis e sacar un pouco máis de, digamos, sacar peito, non? E decir, bueno, estamos aquí, temos unha marca, somos diferentes, por que vamos a sobrevivir? Porque ofertamos isto. E isto sí, o facemos en cooperación con estas outras bibliotecas, pero nós tamén somos necesarios, ninguén nos vai comer, non nos imos diluir dentro dunha biblioteca máis grande ou máis tal ou máis cual, non, estamos aquí. Entón, o mellor hai que, digamos, dar un cambio a ese tipo de formación. E tamén algo
que parece obvio decilo, pero que, bueno, que é interesante fomentar a interdisciplinariedade. Os que andamos un pouco en algunhas listas de distribución de corte bibliotecario, un debate que xurde de cando en vez e que sempre remata case en táboas, é o tema do intrusismo profesional, de todas estas historias. Bueno, non quero entrar en iso porque é un tema que a min personalmente non me interesa. Considero que profesionalmente os profesionais aportan valor, considero que a formación en distintas disciplinas é imprescindible. Estamos vendo, o sea, decir, aquí non estamos solamente falando de facer unha presentación, non estamos solamente falando de aportar un debuxo, non estamos solamente falando, estamos falando de formar, e para formar hai que traballar en moitas disciplinas, hai que traballar habilidades, hai que traballar competencias, estamos traballando en millóns de cousas. Entón, esa interdisciplinaridade é imprescindible, é necesaria. E xa sei que o millor parece que estamos repetindo cousas que se estaban dicindo noutros anos, pero que convén recordalas, porque é importante que non as esquezamos. E, sobre todo, isto xa vou non decir, sinto moito, a título personal, que o malísimo e penoso contexto económico que estamos sufrindo non permita que agochemos a cabeza diante de nada e de ninguén. Isto non o digo para, en plan, as barricadas, ni moitísimo menos, pero quero decir que nalgúnas institucións a biblioteca é un absoluto caramelo para facer recortes. Entón, hai que, digamos, que ser moito máis visibles para sobrevivir e, sobre todo, seguir aportando o valor inestimable que, na nosa opinión, as bibliotecas seguen tendo. Bueno, moi rápido, porque estamos moi mal de tempo. Fatal. Vos conto. Sería, efectivamente, despois dos 4 primeiros líneas ou tendencias que recolle o informe, hai unha quinta que entra xa en aspectos algún concretos, e que estamos vendo todos. A biblioteca ten que establecer unha nova relación co usuario e a sociedade. E o punto de enfoque das novas bibliotecas serán as necesidades das persoas usuarias. Isto parece que foi sempre o enfoque da biblioteca? Pois non, e todavía vemos en moitas bibliotecas que o enfoque está no documento, en preservar, de aí, por exemplo, nas nosas bibliotecas escolares, os pecheos nas estanterías, que todavía, e iso que se fixe un gran traballo, fixestes un gran traballo nos institutos especialmente, pero todavía sabemos e coñecemos o profesorado resistente a que se abra, que non vai a ser que escapen os libros correndo, non? Bueno, pois ese enfoque no documento, que é importante, que hai que preservalo, efectivamente que sí, pero o enfoque ahora da biblioteca evidentemente son as necesidades dos usuarios. E esa, digamos, unha especie de máxima que vai a modificar moitísimas cousas. Para coñecer esas necesidades dos usuarios, as bibliotecas estánse valendo das redes sociais e cada vez máis haberá que facer uso das redes sociais, pero tamén das enquisas, e, sobre todo, dar cancha ao usuario. O usuario das bibliotecas, no noso caso, os nosos alumnos, os nosos profesores, as nosas familias, teñen que ter a posibilidade de participar de alguna maneira nas decisións que se tomen respecto da biblioteca. Por exemplo, se fala tamén neste aspecto e nos gusta decir que cuidado con o tema de voluntariado. Voluntariado sí, pero hai que manter un equilibrio entre unha cousa son os nosos alumnos voluntarios, que poden facer, que ademais é un traballo de carácter educativo que están facendo cando están participando na biblioteca, e outra cousa é que se pretendan as institucións, creo que Lorena o deixou ben claro, que pretenden as institucións que o traballo voluntario siga, digamos, suplindo aos profesionais que teñen que estar nun posto de traballo perfectamente identificado e perfectamente regulado. Para chegarse aos usuarios hai que coñecelos e todas as medidas que se tomen para poder conocelos serán poucas. Pero hai unha cousa que hai que ter en conta. Neste momento, o usuario de biblioteca, usuario da información, é moi exixente, quéreo todo e quéreo xa, e quéreo no momento. Por tanto, non podemos esperar, se un profesor nos pedía, como decía antes Teresa, que quería etiquetas, non podemos, espérate, que mañá, a mellor a semana que ven, te consigo un listado de etiquetas, un documento. Non, temos que ver a maneira de ter unha capacidade de resposta o máis inmediata posible. Estamos en ese momento de inmediatez.
Isto afecta ás bibliotecas especializadas, por exemplo, algo dixo Lorena, que deberán, as bibliotecas especializadas parece que teñen que abrirse a un común, a xente do común que busca información especializada para unha necesidade concreta, non soamente pensar nos especialistas da temática do que se trata. E ese é un gran cambio que lle pode afectar a eles, por exemplo, non? E as bibliotecas escolares temos que ter en conta que, xa veremos despois quizás máis moi detalladamente, que o tempo de aprendizaxe dos nosos nenos e nenas non remata no tempo das aulas e, por tanto, a biblioteca debería poder acompañalos en outros momentos. Outro aspecto que ten que ver con isto da relación entre a biblioteca e a sociedade é que a biblioteca, repetímolo moito, especialmente cando falamos de bibliotecas escolares e bibliotecas públicas, o factor de cohesión social que supoñen. É dicir, en este momento queda cada vez máis claro que as bibliotecas teñen que enfocar as súas actuacións a paliar, na medida do posible, as desigualdades sociais no acceso á información. Entonces, nos aí temos unha labor fundamental, pero están facendo as bibliotecas públicas dunha maneira tamén bastante importante, como sabedes. Hai outro aspecto que decimos, a relación co usuario. Un dos aspectos que máis preocupa nestes momentos de internet é o tema da privacidade. Falaba antes Mónica da necesidade de, deixou non caer por aí, ou polo menos se podía interpretar, da necesidade de educar o alumnado en preservar a súa propia privacidade no momento como usuario da información. Bueno, pois, unha das cousas que as bibliotecas foron sempre garante e deberían seguir sendo nestes momentos en que empresas comerciais xogan cos seus datos, as bibliotecas non deberíamos entrar en según que tipos de actividades, según que, digamos, socios que non nos garantan a privacidade dos datos dos nosos usuarios. E a ver que pasa co préstamo do libro electrónico e a ver que pasa cos datos de lectura, que unha biblioteca pública non pode convertirse nun, vou dicir, Amazon, que xoga cos datos de lectura dos seus lectores. As bibliotecas deberán especializarse. Unha das liñas claras sempre foi, por exemplo, a biblioteca pública, o que, digamos, un aspecto importante era a recuperación a elaboración dun fondo local. En este momento, tanto para a biblioteca pública como para a escolar, a especialización da información e a especialización por zonas, por exemplo, no caso das escolares, que non podemos estar facendo comitecas especializadísimas en todos os institutos dunha comarca. Ao mellor temos que pensar en de que maneira nos especializamos. Se uns se especializan en ter unha comiteca excelente, pois ao mellor outros en cuestións de historia ou de xénero, bueno, por poñer exemplos que sei que existen, non? Vamos a ver. Efectivamente, cada vez vai ser máis importante a información especializada e as coleccións especializadas e con importancia do local. Outro aspecto, o punto 6, era a biblioteca como terceiro lugar. Unha das cousas que, se estades atentos ás noticias que nos veñen, sobre todo das bibliotecas de Estados Unidos, por exemplo, de Canadá, que nos falaba antes Mónica, esas transformaciones que están sufrindo nos espazos, non solamente porque aparece a incorporación, aparece o digital e de pronto o digital bote fora todo o demais. Non, o que se modifican son fundamentalmente a necesidade das persoas, dos lectores, en encontrarse, en acudir a espazos públicos gratuitos donde encontrarse con outros para facer cousas. E esas son as bibliotecas. E esa é a gran transformación. Se están levantando estanterías para poñer mesas de grupiños de 5 ou 6 persoas que poidan traballar xuntos. Esa é a gran transformación que están e que van a seguir sufrindo as bibliotecas. E se queremos que as nosas bibliotecas digamos, vayan dando resposta a esas necesidades que van sentindo as persoas de estar xuntos en un lugar para traballar xuntos, teremos que ir pensando en que tipo de transformacións vamos facilitando. As bibliotecas serán, e están a ser, e van a ser cada vez máis, espazos sociais de desenvolvemento do coñecemento. E cara aí terían que ir todas as transformacións que podamos ir facendo nas nosas bibliotecas. Teño que correr moito, facía mención aí, teña apuntado o dos clubs de lectura dos nosos centros educativos, que veñen sendo. E eu comento sempre en formación, pensade que está pasando no voso instituto, por exemplo,
como se foi transformando desde o ano 2007, que a mellor se crearon algúns, como se foron transformando as actitudes e as necesidades de profesorado e alumnado e familias, e iremos vendo tendencias, e esas tendencias haberá que darlle saída. E están moi na liña de ese querer ocupar ese espazo para estar xunto con outros e, neste caso, para compartir experiencia lectora. Por exemplo, neste ámbito de transformación, as bibliotecas universitarias teñen tamén a súa forza, bueno, xa o están tendo, pero en ir ocupando eses espazos que deixan, que a mellor que deixan de ser ocupados, e ocupalos para propiciar oportunidades de encontro e de traballar xuntos, que é o que a xente está demandando. O mesmo que as bibliotecas especializadas, que parece ser que unha tendencia que tamén se ve, e é que os especialistas sí, pero tamén os necesitan, seguramente xa acceden a información a través de internet, pero logo se está vendo a tendencia de que o que necesitan é espacios onde encontrarse con outros para traballar sobre as temáticas que se consideren. Por tanto, son cuestións que están afectando a todas as bibliotecas. Outra cuestión é que os espacios das bibliotecas ainda permanecerán como tales, pero serán flexibles, acolledores e sociais. Ten que ver con isto. Teremos que ir facilitando espazos comunitarios e que sean onde máis se encontren ben. Nos gusta saber que as bibliotecas, o decides vos nas memorias, que as bibliotecas están sendo, as bibliotecas escolares, os espacios onde máis a gusto están os nenos no centro, onde máis a gusto se está no centro. Ben, estamos na liña da tendencia que o informe recolle para todas as bibliotecas. Por suposto, terá que haber cambios de normas. Se os usos son outros das bibliotecas, terá que haber cambios de normas e teremos que ir establecendo que normas podemos ir modificando, transformando, e tuvo moito éxito a frase en Extremadura cando presentamos o informe, pero é certo, eu creo que é certo. Un cartel de silencio na biblioteca, pois a ver onde, cando e como, porque a mellor non é unha norma que podamos poñer en todo momento e en todo lugar. Teremos que saber onde, cando e como. E onde, cando e como tamén podemos quitalo. E serán, e iso é moi importante, o decía antes Lorena, teremos que recabar e teremos que defender con uñas e dentes que as bibliotecas teñen que ser os espacios tecnolóxicamente mellor dotados dos centros. Non nos vale, e ao mellor está aquí a compañera que hai pouco yo dixen así, dunha maneira moi gráfica na asesoría, non nos valen os ordenadores que sacan de outros espacios no centro para meter na biblioteca. Non os queremos. Nas bibliotecas os millores ordenadores, os ordenadores que permitan que os rapaces que queren montar un vídeo poidan facelo, por exemplo, nese traballo de laboratorio, nese laboratorio de traballo coa información do que falaba Mónica, que podemos facer se non temos os millores equipos? E nos conformamos, porque como somos resilientes en parte, pero sobre todo como somos contemporizadores, bueno, vale, pois se non teño outro, pois con este me conformo. Eu creo que xa chegou o momento de decir basta. Porque para outros sitios hai ordenadores, e moitos, sabémolo. O tema dos hackerspace, dos makerspaces, dos espacios para interdisciplinariedade, esas son as bibliotecas presentes e de futuro e teremos que darlles camino, teremos que tamén ofrecerlles posibilidades de que sigan medrando. A integración da cultura impresa e da cultura digital, as actividades individuais e colectivas, os traballos en pequeno e en gran grupo, esas son as necesidades das nosas bibliotecas, concebidas como espacios de convivencia, comunicación e aprendizaxe. E estas son tamén tendencias en calquera tipo de biblioteca, por tanto, compartimos con elas. Teño que dicir que hai pouco se creou un centro educativo aquí en cerca de Santiago de Compostela, e o arquitecto non puxo enchufes na biblioteca escolar, no espacio que consideraba que iba a ser a biblioteca escolar. Ole, genio. E que teño aquí apuntado que estes lugares deben contar con facilidades para o traballo co ordenador, suficientes enchufes, rede wifi, eficaz como mínimo, lugares abertos á comunidade científica. Estábamos falando das bibliotecas especializadas, pero tamén das nosas. Un último apartado antes de que termine Lorena cos dous últimos. A educación, a aprendizaxe e as habilidades serán a clave de misión das bibliotecas. Sempre o foron, e para as bibliotecas nosas todavía hai xente que considera que non, que teñan libros para levar en préstamo a casa xa é suficiente. Si cantos nenos veñen no recreo a coller un libro en préstamo, xa está a biblioteca. Pois non. As nosas bibliotecas, creo, además non vou insistir, Mónica o deixou moi ben claro esta mañá, non? E afortunadamente moitas das nosas bibliotecas están camiñando, pero a biblioteca pública, que sempre foi
digamos, o espacio de acceso á información, dende hai uns anos estamos vendo como se van transformando neses espacios tamén de educación desa poboación que ou porque está fora do sistema educativo, porque nunca o estuvo, ou porque necesita reciclarse, precisa incorporarse á alfabetización informacional, os contidos ALFIN, que son imprescindibles para moverse neste momento na sociedade da información. As bibliotecas públicas descubren a súa función formadora e neste momento é a misión clave da calquera biblioteca. As bibliotecas universitarias, obviamente, dixono ben claro Lorena, que esa formación é máis evidente, e as bibliotecas escolares todavía a veces o dubidamos, pero dubidamos e, sin embargo, está aí. É dicir, nós temos que apoiar a formación que se dé en todo o centro, pero, además, temos funcións específicas de formación en temas de alfabetización informacional e mediática. E non insistir máis, pero ese é outro dos aspectos que ten que ver coa biblioteca como factor de cohesión social. Deberíamos, todas as bibliotecas, teñen unha función imprescindible en paliar a brecha digital e a brecha, sabedes que é moito máis alá do digital, e tamén a brecha económica, etc., pero hai unha brecha digital que está aí, cada vez se abre máis, e temos que intentar paliala. No noso caso, cos rapaces e coas familias, logo insistiremos. Quedan 2 puntos, vamos moi deprisa, disculpade, me gustaría, xa sei que tardamos un poquinho, pero que chegásemos ao final. Bueno, intento non enrollarme nada, porque ademais despois da anécdota dos enchufes xa non se pode competir absolutamente con nada máis, entón, pois nada. Vamos a decir, bueno, seguindo un pouco na liña do que apuntaba agora Cristina, o punto 9 titulámoslo Servicios e coleccións nunha era híbrida. Vamos a ver, falar de biblioteca híbrida non queremos falar solamente dunha biblioteca con esa, para min, unha etiqueta totalmente obsoleta de materiais especializados ou materiais especiales. Non estamos falando iso, estamos falando dunha biblioteca dentro e fora. Os servizos virtuais teñen que intensificarse, non solamente os de recomendación e referencia que tiñábamos nos. Hai que enriquecer as webs das bibliotecas. Polo momento, moitas das webs das bibliotecas están sendo totalmente infrautilizadas, única e exclusivamente utilizadas para consulta do catálogo e pouco recopilación de enlaces de interese e tal, pero moito máis. E por outra banda, hai que dar, pensamos, unha oportunidade importante de desenvolvemento ás tecnoloxías relacionadas coa mobilidade, o desenvolvemento de apps móviles, nativas, especiales, porque hai que dar tamén servizo unha biblioteca, non decir 24 horas, pero prácticamente a biblioteca ten que estar aí dentro e fora. Había penso cun eslogan que fixeron que era a biblioteca no peto, cando se fixeron as primeiras apps. Hai que decir que, por exemplo, no contexto de bibliotecas universitarias, os esforzos que se fixeron, polo momento son realmente todavía amateurs, o sea, son bastante básicos, pero ábrese un mundo de posibilidades enormes, un mundo de posibilidades de traballo grandes, e se poden ofertar moitas cousas interesantes, non solamente consultas do catálogo, do horario, etc., que eso tamén, pero algo moito máis con cousas moito máis enriquecidas. Insistir moito na idea de que a biblioteca é un espazo social de desenvolvemento do coñecemento. O sea, isto é moi importante, moi importante. Por eso, dar importancia tanto á mobilidade e tamén reflexionar sobre as necesidades de equipamentos tecnolóxicos que precisamos. Hai que pensar tamén en cuestións, cando falábamos de sostenibilidade, hai que pensar na obsolescencia. Ao mellor xa non necesitamos un aula con 25 ordenadores, precisamos 10 portátiles, pero precisamos dotar aos usuarios, ao mellor, de tecnoloxía móvil. Como facelo? Non o sabemos aínda, ao mellor agora, pero se observamos a realidade dun instituto, dunha escola, etc., bueno, a maioría, todo o mundo está consultando prácticamente todo no móvil, lévanse mogollón de aplicacións, bueno, xa non imos falar do mundo WhatsApp, etc., etc. Quero decir que a biblioteca, se quere estar no século XXI, non pode dar espalda a iso, decir que iso son tonterías do ocio, non. Se poden aproveitar para outras cousas. Xa sei que é moi discutible. Outro día houve un fío de discusión sobre isto, sobre móvil na aula ou non. Bastante interesante, penso que ao final non se chegou a nada, porque a mí parecíame tan sensato os que defendían que sí como as persoas que acababan defendendo que non. Pero que sí que é certo é que a biblioteca ten que dar
ten que facer fincapé agora na mobilidade e non solamente polo feito de querer consultar algo ou de querer mirar algo ou de facer algo moi chulo que trae unha animación estupenda e que tamén hai que pensar en usuarios con necesidades especiais, de acordo? Hai que dar cabida a todo o mundo, non se trata solamente de fomentar accesibilidade poñendo mellor unha plataforma e tal, non, é que pode darse de moitas maneiras e a virtualidade ofrécenos iso, estar nos mundos virtuais ofrécenos iso, pero para eso temos que reflexionar ben en que invertimos, como facemos, ter en conta esa obsolescencia, ter en conta como podemos chegar a máis xente, vale? Como podemos facer? Bueno, tocábame a falar agora tamén un pouco de que algo que esbocei antes, que era o tema do acceso aberto á propiedade intelectual. É moi importante, xa o dixo Cristina, non cansamos de repetir, formar eso nas universitarias, nas públicas, nas escolares, nas especializadas, no uso ético da información. Non imos falar agora da reforma de Lei de Propiedade Intelectual porque é un tema tan sumamente complicado e que, además, vai cambiar tantísimos modos en que imos traballar. A nós afétanos directamente no tema dos campus virtuais, porque agora a última novidade que tamén habería que pagar por contidos con licencia Creative Commons, o cual, vamos, me deixa absolutamente impactada porque non entendo a filosofía final desta historia, pero, bueno, o que sí que hai que saber é que non todo o que está na rede se pode utilizar como a mí me dé a gana. Hai que ver isto de quen é, isto como podo utilizar, isto teño que pedir permisos, isto teño que... De acordo? Aprender tamén, eso é moi importante. Aínda damos cursos nos primeiros anos de grao na universidade e a credibilidade que sigue tendo Google como único buscador e os 10 primeiros resultados de Google absolutamente para calquera consulta é algo totalmente pasmoso. Entón, hai que educar no uso veraz e contrastado da información. E iso tamén hai que facelo na universidade porque verdadeiramente a ampliación deste pensamento hipertremendo de que todo está nun único buscador e ademais un buscador que oferta resultados totalmente interesados, eso está á orde do día e sobre eso tamén hai que traballar. Hai moitas máis opcións, non solamente de buscadores, de todo. Ter en conta tamén o que supuso o fenómeno dos MOOCs, os Massive Open Courses Online. Bueno, isto que foi algo que surdiu nalgúnas universidades americanas, case como un complemento de decir, bueno, imos poñer en aberto os contidos de algunhas clases moi chulas que deron profesores moi recoñecidos, mesmo premios Nobel, etcétera, etcétera, ímolas poñer en aberto e a xente que quera que faga o curso. Bueno, isto converteuse nunha auténtica revolución. O sea, en menos dun año en España surdiron casi 4 plataformas, empezaron a agruparse as universidades a poñer, evidentemente, non imos entrar en detalles, pero a calidade de dispar, pero que está claro é que hai unha demanda real, e non solamente porque sexan gratuitos, senón porque hai cousas verdadeiramente interesantes e con unha disparidade de opcións tremenda, e aí a biblioteca ten un traballo moi importante tamén, que pode ser fornecendo un pouco os materiais que se utilizan, tamén orientando e recomendando. Nos facemos cada mes unha recomendación de MOOCs que poden facer, estades botando pedras contra o vosso propio tellado. En absoluto. O sea, isto é un complemento formativo interesante, está na rede e nos parece que debedes coñecelo. Non estamos nin desestimando nin poñendo un por riba do outro, pero hai que ter en conta que isto existe. É certo que tamén nos últimos aproximadamente 8 meses hubo un movimento pequeno de retracción porque moitos profesores empezaron a decir que preferían retirar e volver á enseñanza presencial, etc. Pero, bueno, hai algúns que están aí, se siguen ofertando. Eu recomendo, se tedes curiosidade tal, que entredes en algunha plataforma porque verdadeiramente é interesante, enorme o que se pode dar. Dous cosas máis, así moi rapidamente. Por unha banda, o tema da preservación digital. Outro campo de traballo moi interesante no perfil dos bibliotecarios escolares, de bibliotecas públicas e tal. Todo o que estamos xerando, non estamos solamente de poderemos simular un compact disc dentro de 10 anos nunha máquina feita para tal fin. Vamos a ver, a tecnoloxía é moi obsolescente e, sobre todo, os soportes son moito máis. Entón, hai que traballar precisamente en experiencias de simulación, hai moitos proxectos xa neste sentido, para que todo o que estemos producindo poda ter memoria e poda ser reutilizable e poda ser reusable, que podamos traballar con cousas que non se nos queden pequenas, nen se nos queden antigas en 4 meses, vale? E despois estaría tamén
rapidamente o tema da reutilización de datos, o tema do Big Data, vale? É certo que nas bibliotecas especializadas, nas bibliotecas universitarias, estáse traballando xa desde hai moitísimo tempo co tema dos metadatos, moito máis agora, así moi rapidamente, porque isto é un tema moito máis complexo, un pouco de corte resumir tanto, pero bueno, digamos que xa se leva traballando bastante tempo. É algo ao que estar moi atentos. Sabedes que xa hai moitas experiencias, por exemplo, de goberno aberto, de reutilización de datos, non solamente en Estados Unidos, que é onde pensamos que é onde suceden todas estas cousas e que non suceden aquí tamén, se hai varias cidades e varios organismos que están poñendo estes datos en abertos que poden ser tratables e reutilizables. A biblioteca, como observador tecnolóxico, pode perfectamente estar moi ao tanto do que se está facendo. Non estamos dicindo que o mellor o teñamos que facer nós, e necesitamos unhas habilidades especiais, pero saber o que está sucedendo, e dar información, estar atentos e ver o que pode suceder, que é o que se trata a prospectiva en realidade. Xa dixo a Cristina que os faga perdón por rollo, porque... Ao contrario, moitas gracias, Lorena, porque además eses ámbitos necesitamos abrir, saber que temos que estar alerta a certas cosas. Moi rapidamente, son un par de diapositivas, simplemente o que fixen foi recoller de todas as tendencias que os aparecen recollidas no informe, aquelas que nos afectan moi directamente. E se son capaz de abrir isto... Vete pa aquí, ya está. Aquí xa está. Pero bueno... É que así, iban aparecendo unha a unha para que fose máis fácil elas. Serán lugares de encontro, intercambio, formación, colaboración entre os diferentes sectores da comunidade educativa. Serán espacios sociais de desenvolvemento do coñecemento. Cando digo serán, digo que temos que moitas xa son e que en todo caso teríamos que ir tomando medidas para que empezasen a ser. Esa é un pouco a idea, non? As bibliotecas transformarán os seus espazos cara a unha maior diversidade de usos. As bibliotecas centrarán a súa función na selección e distribución de contidos en función das demandas da comunidade educativa. En función das demandas da comunidade educativa, que son as que hai que estar atentos. Incorporarase o alumnado e as familias na toma de decisión. Xa temos exemplos, afortunadamente, eses rapaces dos grupos de colaboradores que cada ano temos máis nos centros. A sección de referencia estará plenamente informatizada. Esa é unha tendencia que nos marca a industria digital. Xa veremos a ver en que queda todo, pero, en principio é unha tendencia. Parece que neste momento é certo que, a mellor, temos que... Onte poñía Ricardo Gómez un punto aí que eu creo que é importante a atención. É dicir, non vamos a gastar cartos en comprar enciclopedias, pero cuidado que as monografías teñen que estar actualizadas e que toda a información que poñamos en mans dos rapaces ten que estar actualizada, que podan contrastar a información que buscan en Google ou en donde sexa, que podan contrastala despois en documentos, digamos, de contido actualizado. Serán bibliotecas especializadas en xéneros ou temas por zonas. Eu creo que é unha proposta que hai que pensar a observar nos pequenos grupos de zona que vos reuniades, co instituto do lado, empezar a non dobrar coleccións, sobre todo, eu creo que hai cousas que hai que ter todos os institutos, pero que ao mellor facer nos vamos a dedicar poño o exemplo do cómic porque é un dos máis conocidos, nos vamos a dedicar a temas relacionados co álbum, por exemplo, cousas así, non? E vamos a facer un especial desto. Cobrará grande importancia o fondo local, xa decíamos antes, e no noso caso é fundamental para poder facer, e o propio alumnado e o propio profesorado, cos seus traballos poden ir incrementando ese fondo local para que tamén sirva de referencia aos seguintes pequenos traballos de investigación. Terán un fondo impreso de calidade. E ollo con isto, porque os nosos nenos e nenas, se a biblioteca escolar non ten un fondo impreso de calidade, non van a ter acceso a libros de calidade, porque as familias, se mercan libros, mércanos, sabedes ben, non precisamente en librerías onde haxa a distribución dos materiais xa de calidade. Entonces, digamos que vai haber un porcentaxe moi alto de nenos e nenas que non teñan acceso ás boas publicacións se non é a través da biblioteca escolar. Por iso, aí é unha clave importantísima. Non podemos gastar os poucos cartos que teñamos en comprar cousas que xa eles encontran rapidamente e o que lle compran no cumpleanos, etc., porque é o que está máis próximo na área comercial. Os videoxogos ocuparán boa parte da colección digital. Nos guste ou non nos guste, a industria do videoxogo e a industria educativa, do elaboración de material educativo, están confluindo e están elaborándose materiais de carácter educativo, vanguardistas, é certo, pero nos lo van a meter a capón, coa linguaxe do videoxogo.
ollo a que xa, cando a veces os videoxogos, moitas veces por descoñecemento, porque hai interesantísimos e importantes videoxogos de carácter educativo. Seguimos resumindo. As bibliotecas escolares deberán establecer colaboracións con outras bibliotecas. Foi o inicio do discurso de Lorena, a transversalidade e o traballo de cooperación é imprescindible. Traballar entre nós, para empezar, e despois traballar coas bibliotecas públicas de referencia, pero tamén temos que empezar a mirar, a pensar nas bibliotecas universitarias e posibilidades de colaboración. Deberán establecerse convenios con institucións do medio máis próximo cun enfoque colaborativo, plans municipais de lectura que empezan a falarse, ese Concello de Redondela que está aí xa traballando bibliotecas públicas, bibliotecas escolares e outros exemplos que hai, pero haberá que ir planificando e vendo tendencias e vendo que papel xoga cada unha das bibliotecas. Formarán pequenas redes con outras bibliotecas próximas e formarán parte de redes máis extensas nas que participarán todo tipo de bibliotecas. A realidade tamén do noso país vai por aí caminando, pero non é doado, pero saibamos que temos que ir por aí un pouquiño. Deberán flexibilizarse os horarios para ofrecer un servicio integral á comunidade educativa e rentabilizar os recursos. Iso que deberá facer a biblioteca. Na medida en que sexa posible, se poderá facer. É dicir, se organizativamente podemos facelo, ou podemos ir facendo. En todo caso, ao mellor haberá que ir facendo marketing, como decía antes Lorena, pero en todo caso convencendo, informando e convencendo a que nas ha que convencer, empezando polas familias, de que esa é unha reivindicación que ao mellor teñen que facer o seu centro educativo, as administracións educativas de referencia. É dicir, non podemos cos horarios nosos ao mellor abrir todo o tempo, pero ao mellor mediante colaboracións cos concellos, hai casos, cos colaboracións cos concellos, coa propia Sampas, que poden tamén abrir en fases de transición, pero haberá que ir a pola maior. As bibliotecas escolares garantirán o acceso aos recursos culturais, a lectura en sentido amplo e a formación en competencias informacionais especialmente ao alumnado máis desfavorecido. Aqueles que xustamente máis o necesitan e para quenes está a biblioteca, para todos, pero moi especialmente para aquelas familias e para aqueles rapaces e rapazas que teñen menos recursos culturais no seu entorno próximo. As bibliotecas deberán ser eses espazos co mellor e máis amplo equipamento, xa o comentei antes, e deberán resolverse as cuestións dos recursos humanos para garantir a continuidade das bibliotecas escolares, cuestión na que non cejamos e, por suposto, seguiremos traballando. Porque, obviamente, sabemos que sin eso, todo o demais é pura bagatela. Terédelo na rede B, na aula virtual, o enlace ao traballo, ao informe, que xa digo, vos recomendo unha lectura, non é demasiado extenso, en fotocopias é isto, pero se lee bastante ben. Hai o informe de prospectiva e vos quería abrir este enlace, pero tal como teño aberto non me abre. En todo caso, esta diapositiva estará a vosa disposición. O grupo de traballo do informe acaba de dar a conocer un blog onde están toda esta información e se irán suministrando máis información. Agardemos que, ademais, este é un documento aberto, entendemos que... É o Twitter, perdón, aquí abaixo, que é bastante activo. É un documento aberto que nos entendemos que debe ter unha continuidade e que seguramente... Sí, precisamente se fixo un pouco por iso, para non rematar aquí e plegar e tal, senón para que haxa unha conversa, que siga a conversa, non? A parte. E nada máis, invitarvos a que continuedes. Gracias. Moitas gracias, Lorena. Bueno, ya. Venga usted aquí, veña vostede aquí. Esta rapaza estudiou conmigo nas Jesuitinas, recuperámonos hai 2 anos polo Facebook e non nos víramos.